Pues en primer lugar, hola a todos, soy María José. Uy, sí, perdón. ¿Aquí? Vale. Soy María José y voy a presentarvos una charla sobre la importancia del género en la tabla periódica. En primer lugar, gracias a todos por venir a estas jornadas. Bueno, como sabedes, pues este año las Naciones Unidas declararon como o Año Internacional da Taba Periódica, onde celebramos o 150 aniversario do descubrimento do sistema periódico por Dmitri Mendeleev. Mendeleev non foi o único que estivo traballando sobre a organización dos elementos en forma de taba periódica. Lothar Meyer, que foi un contemporáneo seu, pues tamén estivo facendo estudios paralelos, pero Mendeleev conseguiu publicar estes resultados antes, eles traballaban con distintas metodologías, pero, bueno, ser Mendeleev o primeiro en publicalo, pois, el levou o mérito. Quería decir que para celebrar este aniversario, pues estánse a celebrar distintas actividades, tanto a nivel internacional como nacional. Por exemplo, a nivel internacional, a IUPAC convocou tamén aproveitando o seu centenario, pois convocou un reto, o reto da taba periódica, onde están participando moitos países a nivel internacional. Se entrades na página web, pois veredes que este reto consiste en seleccionar un elemento, entón hai unha serie de cuestións, van contestando estas cuestións, e os gañadores o que fan é pasar a un concurso, o concurso Nobelio. Entón, parece moi interesante pues, comentárvolo por si alguén se anima a participar. A nivel nacional, pues, emitironse uns sellos onde se inclúen os elementos químicos descubertos por españois. Aparte, tamén se emitiu un boleto de lotería nacional onde podemos ver a fachada da Facultade de Química da Universidade de Murcia. E organizáronse escolas de verán, tamén simposios, neste caso, pois resalto, simposio internacional que se celebrou sobre a muller e a taba periódica na Universidade de Murcia tamén. En canto a outras actividades, pois podería mencionar o concurso que convocou a Real Sociedade Española de Química, vale, chamado Concurso Apadrina un elemento. Entón, estamos vendo, pois, que a nivel tanto nacional como internacional pues hai variedade de actividades, okay, para celebrar este aniversario. Se facemos unha revisión, pois vemos que desde que unha revisión histórica, desde que se definiu o que era un elemento químico no século XVII ata a actualidade, pois foron moitos os científicos e científicas que contribuíron tanto ao descubrimento de novos elementos químicos como o estudio de como que se dedicaron ao estudo da súa organización na taba periódica. Neste caso, estes son os científicos que se dedicaron a desenvolver leis que intentaban explicar un pouco esta organización periódica dos elementos. Vale, e como indico, pois tamén houve científicas que contribuíron o que hoxe en día, o sea, completar o que hoxe en día a taba periódica. Se miramos, se facemos unha revisión, en todas as áreas científicas houve contribucións de mulleres, moitas delas non foron recoñecidas. Aquí, como vemos, pues, nas áreas de ciencias, se nos fixamos na concesión dos premios Nobel, vemos que foron concedidos ata agora máis de 500 premios Nobel a científicos, homes. En cambio, se miramos o número de premios que se concederon a mulleres, solamente son 20, entón son moitísimo menos. Destas 20 mulleres, pois ximos a destacar a Marie Sklodowska-Curie e a Irene Joliot-Curie, que obtiveron un premio Nobel en química, e tamén que Marie obtivera previamente un premio Nobel en física en 1903. Vale, pero estas non son as únicas contribucións de mulleres, como vos digo. Nos preguntamos cales foron as contribucións á taba periódica.
Marie descubriu dous elementos químicos, Irene estuvo traballando en experimentos de radioactividade, co cual pues, tamén contribuiu en certa forma o desenrolo de novas técnicas para poder atopar, o sea, de experimentos de radioactividade para poder atopar novos elementos, descubrir novos elementos. Entón, vouvos facer unha breve revisión de cales foron as científicas, mulleres, que descubriron elementos, aquelas que contribuíron o seu descubrimento e que non lles foi recoñecido o mérito. Tamén vou a falar pois, cales son os elementos químicos que teñen nome de muller, é dicir, que lles puxeron o nome dos elementos en honor a esas mulleres, e algunhas outras científicas, quizáis máis actuais, que fixeron contribucións especialmente máis recentemente, vale? Como comentaban antes os meus compañeiros. Vale, entón, foron 4 mulleres, hai 4 elementos químicos que foron descubertos por mulleres, que son o francio, o renio, o polonio e o radio. No caso de Liz Miner, tamén incluo aquí, ela colaborou con Otto Hahn no descubrimento do protoactinio, aínda que a súa contribución nunca foi recoñecida, pero pareceume xusto incluíla aquí, neste caso. Hai 3 elementos que teñen nome dedicado, teñen o nome, o seu nome foi posto en honor a estas mulleres, que sería o curio, o mednerio e tamén o nobelio, anda que xa vos cantarei despois que houve un pouco de controversia porque se intentou poñer hasta elemento o nome de Joliotio, no? En honor ao Irene Joliote e o seu marido polas súas contribucións. Vale. E despois vouvos a falar de outras 2 científicas que tamén contribuíron. No caso de Karlik, contribuiu ao desenvolvemento de isótopos do astato e, no caso desta rapaza máis nova, contribuiu ao descubrimento dos últimos elementos químicos que completan a taba periódica. Ben, entón, vouvos falar brevemente un pouco como foi a historia do descubrimento destes 4 elementos. En primer lugar, o polonio e o radio foron descubertos por Marie Curie e Pierre. Marie estaba traballando nun proxecto sobre a radioactividade da Pecblenda. Pierre estaba traballando nas súas propias investigacións, pero cando veu que Marie tiña uns resultados interesantes, decidiu abandonar as súas investigacións e unirse ao proxecto de Marie. Entón, empezaron a traballar os dous na radioactividade da Pecblenda e lograron illar o polonio, que era un dos componentes deste mineral. E por iso recibiron o Premio Nobel en Física en 1903. Uns anos despois, Pierre morreu. Teño que dicir que Marie e Pierre traballaban en condicións moi, moi pobres, tiñan un laboratorio moi sencillo, e debido á naturaleza destes experimentos estaban sometidos á radiación continuamente, co cual pois, isto derivou na degradación da súa saúde, en problemas de saúde. Entón, unha vez que morreu Pierre, bueno, Marie pues, continuou coas súas investigacións e en 1910 conseguiu illar o radio puro. E por isto pues, recibiu o Premio Nobel de Química en 1911. En canto á importancia destes elementos e súas aplicacións, bueno, o radio, por exemplo, é extremadamente radioactivo. Inicialmente, pois, cando se descubreu, había moito interés. A xente empezou a aplicálo pois, en detergentes, incluso engadiron en auga, venderon-no como auga milagrosa, que todo curaba. Engadíase o radio incluso como parte dos materiais que formaban os reloxos, etc. Pero co tempo pois, empezou a ver que a xente empezaba a ter problemas de degradación de osos, etc., debido á radiación. Entón, finalmente, anda que en principio parecía que tiña algún tipo de uso industrial, comercial, etc., tivose que retirar do mercado.
En canto ao uso médico, pois, bueno, empregouse en radioterapia inicialmente para o tratamento contra o cancro. En canto ao polonio, tamén é tóxico e radioactivo, e principalmente pois, empregan materiais que forman parte dos satélites artificiais, en sondas lunares, etc. No caso do renio, o renio foi descuberto por Idae Batake, en colaboración co seu marido, Noda, que é o Tober. Idae Batake era unha química, tamén descubreu o elemento con número atómico 43, chamoulle masurio, pero a comunidade científica non quixo recoñecer este descubrimento. Co cal, finalmente, cando Perrier e Segre descubreron este elemento, pois lle dicieron chamar tecnecio. Tamén, ademais, Idaeva deu explicación á fisión nuclear, porque ele estaba investigando neste tema, e a comunidade científica tamén non lle deu o crédito que la merecía recibir. En canto á importancia do renio e súas aplicacións, simplemente vou a destacar pois, que forma aleacións con volframio e molibdeno, empregase en materiais que forman parte das turbinas, en mans crioxénicos, e tamén como, se emprega como catalizador na industria petroquímica. No caso do francio, houbo 4 anuncios falsos, Mendeleev xa predixera a existencia a este elemento con número atómico 87 e chamara ecacesio. Xa no século XX, pois houbo 4 anuncios de Dobroserdov, Drus, colaboradores, Allison e Woolvey, pero resultaron ser anuncios falsos. Ata que, chegado en 1939, Marguerite Perey, por fin, conseguiu illar o francio e puxolle este nome en honor pois, ao seu país natal, porque ela era francesa. Este é un metal moi inestable e radioactivo e, polo tanto, non ten aplicación a nivel industrial nin medicinal, simplemente se emprega a nivel de investigación. En canto aos elementos dedicados a mulleres, que son o curio, o novelio e o liotio, meitnerio, simplemente indicar pois, que o curio é un elemento sintético, sintetizado por Sivor e colaboradores, é un metal radioactivo, produce cancro de osos, e o seu nome foi posto en honor pois, o matrimonio Curie. En canto ao meitnerio, o meitnerio foi descoberto por estes dos investigadores alemáns mediante un proceso de fusión nuclear, é altamente inestable tamén. Está dedicado en honor a Lise Meitner. Lise Meitner era xudía, traballaba en Alemania, empezou a colaborar con Otto Hahn e os dous foron quen de obter este elemento, o protactinio. Ela era especialista en física nuclear, ele era químico, entón traballaron no seu proxecto e chegaron a illar este elemento. Pero, como vos comentaba antes, pois a ela nunca se lle concedeu o crédito de ter colaborado no illamento deste elemento. Otto Hahn e Strassmann publicaron os resultados de atención de protactinio en 1939. En todo momento pues, declararon que Lise Meitner non tiña absolutamente ninguna contribución ou que a súa contribución que era moi escasa. Eles recibiron o premio Nobel e, por suposto, ela nunca foi incluída ni mencionada pola recepción deste premio. En caso do yoliotio, bueno, houve varios intentos, houve varios elementos os que se intentou poñer yoliotio, non? Dedicación pois, o matrimonio Joliot-Curie. Por exemplo, no caso de Sivor e colaboradores, eles descubriron un elemento Z-112, houve aí un pouco de discordia entre os americanos e os rusos querían poñerlle o nome de yoliotio, os americanos o de Nobelio, finalmente gañou esta opción, o Nobelio. Despois, no descubrimento dos elementos
103 e 105, de novo houve así unha discordia, non se poñían de acordo, e finalmente sempre en todos os casos pois gañou a opción B, é dicir, en vez de o Joliotio non foi unha acción que puderan empregar para nomear estes elementos, finalmente pois seleccionaron Laurencio e Dubnio para os elementos con número atómico 103 e 105. En canto á contribución de outras mulleres, simplemente vou a resaltar a de Berta Karlik. Ela probou a existencia de isótopos do astato. O astato foi descoberto por Segre e colaboradores. Ela estivo traballando nos isótopos deste elemento e probou pues, que estes isótopos existían na natureza. Foi a terceira muller que se uniu á Academia Sueca, a terceira muller despois de Marie Curie e Lise Meitner, e ademais tamén foi membro da Academia de Ciencias Austríaca. Ela era colaboradora e tamén amiga de Lise Meitner. Ainda que, bueno, o seu traballo non foi tan recoñecido como de Lise. Finalmente, bueno, quería indicar que hai contribucións máis actuais de mulleres. Quería resaltar as contribución de Dawn Shaughnessy no descubrimento dos últimos elementos detectados. Dawn é investigadora principal dun equipo de investigación no Lawrence Livermore National Laboratory en Estados Unidos. Eles colaboran pois con equipos de investigación en Rusia, en Xapón. Vale, foi unha das persoas pois que contribuíron e colaboraron na detección destes elementos. Entón, con respecto a iso, pois eu penso que é moi importante destacar que cada vez pois que as mulleres que somos capaces de conseguir máis logros neste sentido, entendo que seguirán investigando sobre os isótopos destes elementos. Esperemos tamén pois que aumente o número de mulleres que poidan contribuir a completar e estudiar máis sobre a taba periódica. Para finalizar, simplemente comentar pois, que hai outros elementos na taba periódica que levan nomes de mulleres, que son o vanadio, niobio, selenio, paladio, cerio. Estos nomes pois, foron atribuídos un pouco en función das propiedades de ditos elementos químicos, como, por exemplo, o vanadio, que tiña cores moi chamativas, non? Cuxo nome está posto en honor da deusa Vanadis. Temos tamén o niobio, por exemplo, o selenio, cuxo nome pois, foi posto en honor, ou un pouco recordando a deusa Selene. Temos o cerio, o paladio. O paladio, este nome, pois, procede de que as estatuas de Palas Atenea, nas que elevaba o casco e a espada, pois se chamaban paladios. Entón, simplemente era iso, pois facer tamén unha mención sobre estes elementos que, a pesar de non ter sido descubertos por mulleres, nin haber ningún tipo de contribución de mulleres no seu descubrimento, pero sí que o seu nome está relacionado con elas. Finalmente, pois, que quixera agradecer aos organizadores destas xornadas por terme invitado e tamén quería agradecervos a todos vos pola vosa atención.